Museo Etnolóxico de Ribadavia está cometendo obras no edificio de enfrente do propio museo que vai ser para arquivo fotográfico especialmente, tamén para despachos. Iso nos facilita dispor de máis espacio para a museografía do centro. Cando remate a obra trasladaremos eses interesantes arquivos, que son máis de 600.000 imaxes, trasladaranse para aquí, para os seus arquivadores, e o persoal do museo tamén. Entón é un espazo que nos vai a facilitar pois moitas comodidades e ofrecerlle tamén un espazo para os investigadores que veñan a consultar eses fondos.